Bueno, despois desta presentación imos comenzar xa co encontro. Como poden ver no programa, vai haber 3 pequenas intervencións. Son intervencións curtas, de media hora, 40 minutos como moito, e logo teremos, como comentaba, esa parte final de debate. En primeiro lugar, falará Iago Seara, que foi o director da intervención. Creo que non fai falla ahondar moito na súa trayectoria. Iago Seara é arquitecto, como ben saben, foi director xeral de Patrimonio Cultural e ata hai menos dun ano coordinador da sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega. Pero eu creo que o interesante, polo que falamos nalgúna ocasión, unha vez que deixa ese cargo, non? Esa coordinación, é que precisamente unha das cousas que lle interesaba é dar a coñecer algúns dos proxectos que se estaban levando a cabo, facer un pouco esta labor de divulgación coa que nos regala esta tarde, non? Entón, un pouco, por fin podemos falar de San Martiño Pinario, que hai tempo que lle apetecía que houbera unha xornada precisamente sobre isto, porque, como verán, creo que a intervención dá ou mostra aspectos moi interesantes de todo o proceso todo o proceso previo de coñecemento anterior á obra, non? Despois falará Manolo Chaín, representación da Consellería, que é, como ben dixo, a promotora da obra, e, neste caso, pois, en calidade de subdirector xeral de Patrimonio, un pouco para contarnos como é toda esa parte de proceso de xestión dunha obra financiada pola administración pública. Manolo Chaín tamén é arquitecto, leva xa moito tempo como funcionario da Dirección Xeral de Patrimonio. E, finalmente, me toca a min, que non teño nada que ver con este proxecto, aínda que sí que hai tempo que vimos intentando facer algunha cousa neste sentido, pero un pouco na parte de reflexión final sobre o que comentaba ao principio, non? Sobre a necesidade de que calquer proxecto de restauración teña unha parte previa de coñecemento que non debemos olvidar nin deixar de facer, non? Entón, un pouco, pois, falaremos os tres e despois, ao final, invítolles a que haxa un debate aberto que é un pouco para o que estamos aquí hoxe. Deixamos a Iago. Bueno, pois, boa tarde a todos. Moitas gracias por invitarnos a estar aquí hoxe expoñendo, a pesar de que fora, de alguma forma, unha petición entre amigos, non? A verdade é que estas xornadas, cando as diseñamos, partíamos dunha razón, a razón de que o patrimonio ten que debatirse e que as olladas interdisciplinares non na propia actuación proyectual e preproyectual e dirección de obra, sino en general, pois xa teñen que ser sempre interdisciplinares e que realmente teñen unha relación sempre con outro aspecto moito máis importante, que é ser parte, un elemento dun patrimonio cultural, dun proceso de patrimonialización cultural, da cultura material, que está sempre presente, aunque non nos sintamos, sí, está aí presente permanentemente. Entonces, aproveito estas dúas metáforas de que os bens que de alguma maneira construen a idea de patrimonio e fan a formalización do patrimonio, esos bens teñen unha razón de ser, unhos valores propios que o identifican como ben. Pero isto sería moi pouco se non se tivera en conta tamén que estamos dentro dun contexto que é o patrimonio cultural, tanto moble e inmoble como inmaterial, non? E en ese aspecto, toda esa bondadosa cuantía de bens, o patrimonio aporta unha idea que é fundamental. Recoñecer que hai unha herdade, esa é a razón do ser do patrimonio, é unha herdade que hai unha obriga de conservación por
votación popular, dunha maneira ou de outra, que os departamentos xurídicos administrativos da Xunta, en este caso que ten a competencia, pero o legislativo sanciona, o Parlamento sanciona, é un feito democrático que provoca unhos dereitos, unhos deberes e unhos dereitos, tanto a administración como a ciudadanía. E en ese sentido, sin estas dúas ideas, razón de ser do ben e razón do patrimonio, sin estas dúas ideas é imposible sacar adiante un proxecto ou un simple informe sobre a cuestión dun ben, dun patrimonio. E isto realmente son, dentro da deontología que ten que ter un proyectista, en este caso para un proxecto de conservación e restauración, son ideas fixas, ineludibles, como preproyectuales en un proxecto. Son ideas de proxecto sí ou sí. E isto obriga moitísimo. Deontolóxicamente, volvo a repetir, obriga a todo casi. E orienta cualquier proxecto, cualquier informe, cualquier dirección de obra. Entonces, dito isto, hai certa cosa que para min, perdón, terei que pararme algunha vez, pero seguiremos adiante. Hai certas cosas que desde experiencias como plan director de San Felipe ou plan director de Tui ou incluso un avance dun plan director de Gelmírez, se sacou unha conclusión moi importante. O algoritmo de función-forma non sirve para nada nos temas de patrimonios. É unha ferramenta, pero de pouca categoría. A ferramenta máis importante é a razón de fondo do patrimonio e a razón de fondo dos bens, mas a idea do artesán, proyectista, arquitecto, enxeñeiro, etc., máis idea, razón, máis idea igual a forma. E isto realmente para mí foi como unha especie de convulsión intelectual e profesional que non me deixa de estar presente dende que levamos adiante o plan director da Catedral de Tui. Por lo tanto, a propia biografía profesional nos leva a unha certa actitude con respecto a este asunto da restauración do campanario de Santa Martiño Pinario. Non vamos a entrar en aspectos que a mí me apetecería moitísimo, porque esta é unha joia arquitectónica, unha joia plástica, unha esteticidade extraordinaria, anticipadora de moitos eventos construídos posteriormente, como na Torre do Reloxo ou nas torres da fachada occidental da catedral. En fin, un eslabonamento de actuaciones arquitectónicas e proyectistas que levan a un estilo compostelanísimo que é o barroco, pero que en este elemento que temos aquí foi, digamos, como fundacional. Hai discusións de tipo quenes son os autores, se están vinculados á primeira parte, ao primer corpo do caso das oficinas, se a segunda parte é outro autor, e ese autor foi despois diferente, entón, porque hai unhas relaciones con outros autores que xa están datados formalmente e arquitectónicamente, como é todos estes elementos de apeo e intibación arquitectónica extraordinario que conteñen ese segundo corpo da torre, etc. É unha gran discusión, pero o máis importante que me interesa a mí como arquitecto, e necesito transmitilo porque é unha ollada, é que curiosamente está colocado desde puntos de necesidades ideológicas religiosas ou de poder religioso, colocado de tal maneira que visto desde a Plaza da Inmaculada se ve unha fachada estreitiña, como se fose respetuosa con a outra fábrica que está enfrente, que é o complexo catedralicio. En cambio, de cara ao claustro das procesións e ao claustro das oficinas, onde pivotaba toda a vida monacal, actúa prudente e contenidamente con unha belleza e compositiva e estética extraordinaria, donde, curiosamente, os ocos das campanas, para seguir un pouco o discurso de Massimino Zumarave, o amigo, é que abre os pequenos buratos para poder sair, non tan pequenos no segundo corpo, para que o son das campanas cheguen á vida
reflexada na oficina e reflexada na profesión, no claustro profesional. A mí me parece un acto extraordinario arquitectónico espacial de enorme idiosincrasia con o resto da fábrica. En definitiva, inaugúrase, ou continúase, mellor dito, o que nos interesa para ter uns criterios de restauración e intervención no patrimonio, que son os seguintes. Se non se actúa comprendendo a biografía personal e singular de cada elemento arquitectónico e non se abstrae esa tensión arquitectónica tanto na formalización do gran evento arquitectónico, da gran celebración arquitectónica, sino tamén da conservación e restauración, fallarías na intervención restauradora. Deixaría de ser un eslabón máis desa cadea de conformar esa historia paralela de conservación e restauración que está perfectamente vencellada, ou debe de estar, a ese longo e tediosa no sentido positivo, da construción e a conformación final desta gran fábrica. Sin máis, entramos xa adiante. Bueno, o amigo Manolo Chaín dixo que era isto, e utilizando unha palabra tamén un pouco musical, se isto é unha actuación coral, por suposto. E como tamén ten que presentarse con unha clarísima indicación de cal é a identificación deste proxecto. Este proxecto faise na dirección de obra. Os acontecementos que xurden durante a movilización das fábricas e as partes da fábrica dan uns datos enormemente interesantes e importantes que son expresión directamente dunha singularidade, dunha biografía particular destas fábricas. E, polo tanto, eses son os valores do ben, os valores da razón do ser deste ben. E da identificación, marco de proxecto, esta parte é a memoria obrigada por lei de que se ten que entregar unha vez que se termina un proxecto, e fai moi ben a Administración Autonómica de recordalo e exixilo aos autores. Bueno, pois esa memoria está aquí unha identificación, marco de proxecto, promotor, dirección de obra, empresas constructoras, coordinador de seguridade e saúde, ben patrimonial intervido, localización da intervención, asistente da administración e colaborador da administración, estudio histórico-artístico, por suposto, matizado nos datos construídos que en ese gran arquivo que é a fábrica te vai dando tamén a dirección de obra, estado de conservación e diagnosis, problemas estruturais, colapso do pináculo, deterioro das grapas de unión, xa veredes a simbiosis de ferro, forxa e granito. Algo excepcional, que é o gran intérprete, o gran, digamos, artista principal desta, como a fábrica cos ferraxes, cos ferros de forxa, entran a conformar a forma, ser parte da forma e incluso a feitura da forma donde se realizan, donde se expresan os valores patrimoniales e os valores culturales. A caída do deterioro das grandes grapas de unión, caída do cruz con veleta, corrosión da armadura das placas de formigón e de outros elementos metálicos, alteracións da cantería. Estudios e informes previos á intervención, levantamentos fotogramétrico, informe de restauración previo á intervención, estudio de estabilidade do pináculo, estudo do material lítico, feito polos departamentos da Universidade de Santiago, intervención, desenrolo da obra, traballos de forxa e outros elementos metálicos, traballos de cantería, traballos de restauración da fábrica Petra. Metodoloxía, máis ou menos xa é orientada un pouco, criterios de actuación e control de calidade, metodoloxías, criterios de intervención, control de calidade. Conservación preventiva e anexos. Propuesta de unha conservación preventiva a un ben que ten unha peculiaridade de ubicación e que hai que pensar en eso. Informe de restauración previa a la intervención, estudio da estabilidade del pináculo, memoria final de intervención, fichas de produtos empregados, que é este segundo tomo, anexo fotográfico, que quede documentado non gráficamente, sino tamén fotográficamente, e planimetrías de intervención. E a parte desa intervención, marco do proxecto de restauración, promotor, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, Xunta de Galicia, presuposto
120.000 euros. Veredes que con unha pequena cuantía de intervención a intensidade de información, datos e formulación é extraordinaria. Parece que non hai esa relación equilibrada entre intervención e resultados. E coordinación de seguridade de Carlos Ángel Lagos Sánchez, e ben patrimonial intervido, as actuacións céntrase na Torre do Campanario, como vimos dicendo. Bueno, este era a situación antes do colapso que falaba antes don José Luis, e realmente xa se len moitas patologías, moitas lesións, tanto derivadas dos efectos do clima e outras cuestións. Non é a cuestión de entrar aquí, pero sí era porque na primeira fotografía de entrada estábamos sin pináculos. A caída do pináculo cae en este sentido, e este recorrido vai levando adiante todo o que se encontra no seu entorno. E, lóxicamente, deteriora toda esa beira, ese lateral da fábrica do Campanario. Hasta o punto de ir deixando elementos, digamos, guillotinados, tanto as cornisas, pero o máis importante é que a peza que resultou ser algo máis que unha peza de remate, sino un resumo extraordinario de ciencia e tecnología aplicada a la construcción, con ideas proyectuales de extraordinaria inteligencia e intención que non se podían imaginar tal contido. En definitiva, é unha cuestión que, a pesar do criterio de descubrir, como farían César Brandi, a materia estrutura e a materia imagen, estaba tapando unha feitura de facer que por sí mismo era un valor patrimonial, tecnológico e científico. Aparte de, tamén, quero decir que isto non evita a que tamén por método científico, como método científico de a conservación e restauración dun ben. Cai no faldón oeste do claustro das Oficiñas e o seu recorrido con esas pezas que, como dicía don José Luis, ás veces ali arriba e parecen pequeniñas, cando collen a súa dimensión e rozan con outras arquitecturas que se encontran no camiño, deixan un burato, con buratos como este tipo. Bueno, este é un detalle de como quedaron os pináculos que marcan o segundo corpo do campanario, a pérdida aí da bellota, aí tedes aí dos, unha daqui desta beira xa estaba, a cornisa queda tocada e co tema do pináculo do campanario arrasa tamén un elemento importantísimo de forxa que é a vereta para rayos, quizás, non quedou moi claro, e que tamén marca o vento, e tamén é unha cuestión que é importante coñecela en todo momento, de un traballo de forxa delicadísimo que leva a unha, digamos, síntesis de artesanía e belleza que son compatibles, e máis están contidas no outro, pero en este caso é moito máis. Este é o elemento da vereta e que caeu depositada entre o corpo ese, digamos, banconada que ten o segundo corpo. Aquí xa se ve unha cosa moi interesante. Antes de empezar a estudiar isto, vimos que esta coroa, con estas 4 garras, que sería, E realmente aí está a clave de todo o que apareceu despois. E a clave desa gran inteligencia preproxectual, esa gran idea que encarece a calidad da tecnología, en este caso, e ciencia, como coñecemento, e por ese coñecemento generar un elemento que dá a expresión dunha enorme inteligencia na estabilidade e das formas de traballo que levaba consigo indicadas, que veremos a continuación. Bueno, prolonga e a segunda, na última planta,
do claustro das oficinas, se encontra que estaban ali as zonas de, digamos, de recreo ou de ocio do seminario, que por sorte, como foi, creo que don José Luis, foi o domingo, non é, foi un sábado, verdad? Un sábado. O sábado, pois, estaban, digamos, con permiso os seminaristas e non estaban en esa zona de recreo, porque pudo ser. Ben, que queda posto en ese pináculo, que é o remate dese cupulín? Queda o touro, que é a base para distribuir todo ese peso e todas esas estructuras, esa imagen, e este carrete que lle chamamos, este carrete que recibe todos os elementos, os dos corpos do pináculo por riba, no? E aí onde veo desfacer o crack, a flexión onde se concentrou o máximo momento, a máxima intensidade, rompe pola zona máis débil, no? Esta peza, na súa caracterización, que é esta que acabo de decir, considerouse que era moi importante e que iba a recibir todo o demais. E entonces entramos a como foron os métodos e os criterios para levar en a restauración de tanto do cupulín como do pináculo. Pois, forzar e apostar por o mantenimento da autenticidade dos elementos aqueles que conformaron a autenticidade e que son a auténtica historia a cual remitía a súa percepción e evocación. E iso foi o deseño da actuación. Sabendo que, en algúns casos, a composición de toda esa forma construída podería ou non ser recuperada. Pero, en cualquier caso, que as distintas pezas que conformaban o primer corpo, o segundo corpo e o remate ou ojiva, tiñan que deixar o máximo de esa autenticidade como memoria, recordo da súa originalidade, da súa historia particular, singular. E iso foi o que fiz. E atopamos que estaba continuamente complementada unhas con un gran exquisitez de diseño, o ferro e pedra, pero outras pezas que se veían claramente que na conformación da cúpula e do remate da cúpula debeu de ter algúns asentamentos diferenciales en un movimento que xa foron no momento, sin estar pensado no diseño de feitura, xa se tuveron que afianzar con grapas, no? Grapas que desde todo momento estaban enormemente ben desenroladas, hasta que, en algunhas reparaciones superficiais do século XIX e o principio do XX, se sustituiu o plomo con desacerto con morteiros de formigón, de cemento, con o cual, bueno, pero eso tamén o pudimos discernir e clarificar como un interés moi particular, moi singular, moi propio, un eslabón claro de esa biografía personal donde a cual tiñamos que meternos ca caracterización e despois ca intervención. Punto de partida. A recuperación da memoria construída da Torre de Campanarios. Se hai memoria, hai historia. Se hai historia, podes establecer o relato. O relato, en este caso, de San Martín Pinario. Claro, se as referencias históricas se perden, xa estamos aí un pouco de quiebra, de certa, digamos, oscuridade. Según os creadores da ciencia e da tecnoloxía, perdón, Cranzer e Purcell, a tecnoloxía é moito máis que ferramentas e artefactos, máquinas e procesos. Afecta ao traballo humano, aos intentos de home para satisfacer os seus desexos mediante a acción humana sobre os obxectos físicos. Aquí vaise ver clarísimamente que isto é así, non? E a ollada liberada, esa ollada que vemos cando vemos a imaxe, a materia imaxen, sin ver como se está o interior, ca feitura, e en este caso ca feitura, ademais, axudada polo ferraxe, pola forxa, etc., etc., tendo presente a evidente que neste caso son necesarias novas olladas sobre o patrimonio arquitectónico e sobre a súa conservación e restauración crítica, que nos obriguen a comprender en cada caso o seu proceso particular e singular,
o seu sistema construtivo, ata o punto de que, como ocorreu no caso de Campanario e San Martiño Pinario, acaben aflorando novos datos que vayan máis aló dos datos directos que nos proporciona a propia materia e imaxen observada e viventa. E con eso, reconducir e reaxustar a razón de ser do ben e a razón do ser do patrimonio, que sempre están en todo en estes procesos peirando no seu redor e son puntos de referencia que non se deben de perder nunca. Ben, esta imaxe é reveladora. Subir ali arriba ese pináculo con esa dimensión, esa cantería, subir ali arriba, non se podía facer cos medios, podían, ao mellor, non sei, os romanos moveron moitas pezas de fábrica para facer grandes monumentales obras, pero a tecnología e o esforzo e as ideas que son expresión desa tecnología ou parte da ideología, aquí neste caso tomaron unha decisión que eu considero interesantísima. Fixeron con unha laranxa, colleron os gallos, un a un, e subir entón un gallo un a un. Pero esos gallos despois tenían que articularse entre sí e, ademais, estructurarse entre sí. E con esta bellísima peza que é parte desa tecnoloxía e esa ciencia aplicada, a ciencia como pensamento, coñecemento anterior que aplico aquí. Pois esa coroa son como unos garfios, na primeira fase, 8, que se encaixan como se ve aí e que guían todo ese elemento. Pero non é solamente eso. Non solamente, haberá moitas máis cousas. A inteligencia de facerlo por pezas, a inteligencia de como xuntámolos, a inteligencia despois, unha vez que se colocan, como metes o morteiro diluído para que se frague e xunga unha peza, un gallo con outro gallo. Son estas canaladuras que aparecen en cada peza para que despois de colocado metías ese morteiro moi fluido e ao ir con ese recorrido por gravedad, de arriba a baixo, se fundira despois dentro. Cando se tes un proxecto e tes que idear un detalle novo, tes que idear un elemento, artefacto na arquitectura actual contemporánea, depois falaremos de outra experiencia que tive unha sorte de estar, por lo menos, por medio, que foi o CEGA. Eso significa unha idea proxectual primeiro de coñecementos científicos adaptados a esa época e despois de ter idea para despois levar adiante ese objetivo que se pretende. Bueno, pois é impresionante todo isto como se ve. Ben, pero aparecen tamén xa garras que estaban aí non satisfacendo, supoñemos, ese funcionamento, pois se poñían garras tanto por dentro como por fora, e aí quedan algunhas vinculadas. E, ademais, outros garcios como para poder subir hasta arriba do cupulín. Deixaron, digamos, dentro dunha conservación preventiva, se deixaron os elementos como para poder chegar hasta o ojiva, a parte máis alta, ou ben para a veleta. Ben, en termos máis a prisa, bueno, estas son as pezas que fomos montando todo o puzzle. Unhas pezas estaban recuperables, outras podías con injertos pétreos ou pequenas actuacións de morteiro reparador, se podían facer. O importante era que nunca o novo fora maior do 40%, porque a percepción tanto psicológica e dos valores materiales que tiña a peza, nunca poden ser mayoritarios os novos, porque entonces esa autenticidade, esa peza, xa non é o dato histórico, non? Se hai memoria, hai historia. Entonces, eso tamén foi como un objetivo moi claro, non? Ben, todo aquí se monta todo o puzzle e se empeza a tomar decisión sobre este aspecto. Planimétricamente se levanta unha a unha das pezas, do total e das pezas. E se empezan a ter os primeiros, digamos, esquemas de formulación dese feito, non? Este é a dos 4 corpos, o sea, do segundo corpo de aquí para arriba, este é a ojiva e este é o primer corpo. Este é o corpo que é de conxunto de gallos que se depositan sobre o touro que está debaixo. Sobre o carrete, e o carrete é unha intención de
de embellecer ese gran peso, dándole esa sutileza de vacío na base, con ese carrete, bueno, que trae sus conflictos, digamos, de estabilidad ou de peligro de estabilidad, pero bueno, é así. En estes dibuxos xa vemos a garra, a coroa e os elementos, digamos, que tiñan moldurados as pezas unha a unha por onde estaba preparado para facer a filtración de morteiros fluidos para o seu fraguado interior. Pensar como se fragua interiormente tamén significa un coñecemento, unha inteligencia colectiva nos procesos de maestros de obra e arquitectos e procesos de construcción arquitectónica. ¿No? Ben, isto foi unha decisión moi importante, marcado aquí, estas zonas rayadas son as zonas que se decidiron poñer injertos porque estaban tan deterioradas e tenían demasiados, digamos, feitos de ter de como ensamblar todo eso, non era posible. Bueno, entonces se aceptou esa dimensión mixta entre reservar o que teña o máximo autenticidade original e intervir cando non había máis maneiras de facelo con injertos de tipo de material. Material, por suposto, que se estudia e se busca o similar e adecuado. E se buscou que o corte da pedra fora adecuado, porque moitas veces, se o corte da pedra non é cuadrado según as vetas, pode traer unha serie de conflitos, etc. Buscouse tamén esa situación. A captura da tensión biográfica singular é propia da fábrica. A observación e comprensión dos datos directos, que son aqueles que nos falan da pel da fábrica, da materia e imaxe, das emocións e gustos estéticos de distintas épocas e tamén daqueles que nos falan da historia da fábrica. Como os arqueolóxicos, é imprescindible para a comprensión dun obxecto patrimonial destas características. Recoñecer que a observación e comprensión da factura profunda dese ben, da súa realidade material, do modo de facer e aparellar que nos amosa, dos seus materiais e das xeometrías que se verteron nel para responder ás necesidades das demandas mecánicas ou gravitatorias que lle afectan, ou ben de montaxe, da materia estrutura tamén é imprescindible para, pois, todos estes xeitos de dar resposta aos problemas técnicos da obra igualmente é parte da súa historia. É parte da súa historia. Da historia que é indisociable, a historia da construcción como a historia da conformación da forma. Non son meras formas, son valores realizados na forma. En ese proceso se realizan na forma e, sobre todo, na feitura da forma, como está confeccionada. ¿No? E deben ser documentados, por lo tanto, e interpretados e tidos en conta como os valores da súa singularidade. Ese é un reto ao que soamente se responde dende unha dirección de obra que teña presente a importancia dunha permanente observación crítica. Como facelo? Bueno, pois xa está ben avanzado, cada peza, cada gallo ten a súa figuración ou idealización derivada do que resto que quedou, a súa reposición, os gallos, algún deles, para ser base estrutural e poder articular todo alrededor, un deles tiña que ser moi forte. E o máis deteriorado, e que tiña máis roturas, é o que se fai un inserto dunha peza inteira, non? Pero xa con todos os elementos que previamente, como desde unha observación científica de como funciona eso, e hasta canaladuras de funcionamiento para o posterior, digamos, de morteiro, entrega de morteiro. E así, unha a unha, como vedes. Cando había que xunguir pezas, as primeiras pezas utilizouse a fibra de vidrio, os vástagos de fibra de vidrio, corrugado e resinas e epoxes que están, por suposto, suficientemente recollidas na memoria. E, bueno, e todas estas, al final, pues foron creándose. Aquela de 4 pezas, o corpo de arriba e o corpo de abaixo, que son 8 unidades. Non? Tamén ten a súa coroa e tamén ten despois todos estes mesmos artellamentos. Pode ser que esas canaletas para poder hormigonar, non é a palabra, de meter o morteiro fluido, se continuaban hasta o carrete do basamento. O sea, realmente. E como se fixeron esos insertos? Pois os insertos
debido ás pezas, utilizaron por lo menos por decisión do proxecto e dos colaboradores do proxecto e os representantes da Xunta no proxecto, meter os ensamblajes de madeira. De tal maneira que si esta peza, poñemos por caso, e si vamos máis rápido, temos que se pon esta, de tal maneira que este elemento de aquí se fixa de sucesión e teñen unha lixera inclinación para que si esta peza de aquí se movese hacia fora, estuviera sempre agarrada pola parte de dentro. O sea, esos ensamblajes de madeira, en este caso, podían dar un enorme servicio a todo este funcionamento. Al fin e al cabo, é un moble feito de pedra, feito en pedra, non? Bueno, e aquí ves como van quedando os elementos que se injertan naturales, o sea, originales, cos novos, e simplemente queda unha junta moi delicada de unión que basicamente referenciaría ou comunicaría a diferencia no caso de que o tempo uniformara cromáticamente as pezas que trae, quedase sempre unha ranura de unha pequena relieve polo límite da geometría da peza engadida. E este é o que falaba antes don José Luis, de que estuvo exposto e toda a hospedería de San Martín Pinario e os habitantes habituais do mosteiro, nas distintas institucións que hoy teñen acollida ali, puderon presenciar e disfrutar deste elemento, non? E aquí, este é un corte de unha sección, porque se quitan os gallos que corresponden, desde a segunda parte e a primeira parte, e vedes como esa canaladura está aí para hormigonar despois, posteriormente. E este é o carrete que chamábamos con un vástago pequeniño de fibra de vidrio que mantiña a verticalidade dunha peza con outra peza. E aquí vedes un inserto cruzado con as barras de fibra de vidrio das cosas resinas e pósitos que corresponden. Ben, lógicamente había que dibuixalo e dibúxase. Isto era antes, isto é despois, e se busca unha interpretación de isto todo. Isto costounos moito interpretalo, porque os vou a dicir por qué. No momento de que o pináculo que está por aquí se deposita así, a parte da primer corpo, máis baixo, ten como unha canal, un vacío de arriba a baixo, que por fin descubrimos que este pé dereito de madeira pasaba por el e continuaba hasta o segundo corpo e un pouquiño máis. De tal forma que os 4 gallos do segundo corpo tiñan por dentro un vacío que era o negativo deste vástago de madeira, pero se apoiaba na cabeza deste vástago de madeira, xa que apoiaban en parte os 4 vástagos, os 4 gallos, de tal forma que o peso do segundo corpo, en parte, estaba desviado por ese punteiro, por ese puntal, hasta esta trave, que tiña un pequeno encaixonamento, unha caixa aquí, e se que depositaba aí. O sea que pensar que o segundo corpo pesa, máis a ojiva, pesa e que sería demasiado para o primer corpo e o carrete, que estaba ali con esa, digamos, forma tan esbelta, tan estreita, ¿no? Pois, este é un pensamento de tecnología extraordinario. E leválo, diseñalo, pensalo e despois executalo é tamén dunha enorme, digamos, belleza tecnológica, ¿no? Ben, entonces, isto se mide, se deixa documentado, pero se encontra que a cabeza deste elemento rompe porque ese contacto da segundo corpo, a contactar co cabeza, pois deixa a humedad que por porosidade va absorbendo, chega a ese cabeza do puntal, do punteiro, e, polo tanto, degrádase e se empodrece, que quizás foi unha das cuestións que tamén motivaron ese movimento, porque chegou a pesar todo o pináculo, toda a ojiva e o segundo corpo do pináculo no primeira fase do pináculo. Ben, entón, isto é unha interpretación moi non demasiado revisada, pero os ventos
purran por este pináculo e o momento de que pode fazer un momento fletor é aquí, que é a parte do carrete, que por realmente por onde rompeu. E este esforzo sumatorio non é compensado co propio, digamos, reacción que lle provoca ao resto do pináculo e o encontro co cupulín por riba do touro. E este é un pouco o momento fletor. Ben, entón aquí xa está dibuixada, pero ao mesmo tempo, con esa comprensión de como funcionou, como fallou, pois tamén temos en todo ese posicionamento. Vedes como este o que se repón deste pináculo, isto que estaba inservible, elévase se por medio dunha cola de Milano en contra, perdón, dos ventos dominantes, esa cola de Milano, e para máis protección se le pone un casquillo de aceiro, vas facendo un rebaixe na madeira, un casquillo de aceiro que protexa máis ese xunguido, non? E, fundamentalmente, é o que se levase, por suposto, a trave, que está dentro da bóveda, no andar interior do campanario, que está hasta aí, non? Bueno, se dibujan os gallos e a conformación, pero para que ese vástago de madeira non estuviese movéndose no ese interior, se puxo un anillo, un anelo de unha brazadeira con 4 brazos que van contra o interior do vaciado de pedra, dos galos de pedra de piedra, e na zona do campanario, cando xa entra debaixo da cúpula, ao nivel da cúpula, o oco é máis grande e ten forma rectangular, pois se puxo outra brazadeira, como vemos aquí. Aí ven este sistema que está aquí colocado, non? E xa preparado. Ben, cando se fai ese hormigonado dese morteiro moi fluido e se mete por as xuntas, hai un peligro importante de que salga por a xunta interior de cada gallo, entre cada gallo e cada gallo, e se filtrase por este vacío donde vai recorrendo o fuste. Que se puxo? Se puxo unha esponxa moi preta no interior para que ese fluido, ese morteiro fluido non saíra. Bueno, era unha homenaxe que se debía facer, non sei como farían pero seguramente ao mellor dándolle algún sellado mínimo para que ese fluido non saíra. Bueno, aquí sabedes outra abrazadeira que se lle pon, que corresponde a este dibuixo, e aquí esta é a reparación e restauración do vástago de madeira, o burato que se ten que deixar para meter por aí todo a veleta, e chega hasta un macizo, e en ese macizo, para que a posible auga que poda recorrer se se metera, pois tamén se teñe un pequeño de latón, digamos, fundido, para que ali no fondo podese protexer esa punta da veleta. Ben, como se fixo isto? Como había ocurrido que isto se pudrira por todo o tema da humedade, se lle puxo un casquillo de latón entre a madeira e o exterior. Foi unha especie de interfase e con un burato para meter, por suposto, ese elemento. E tamén se lle puxo unha ventilación entre madeira e latón. Ben, aquí xa se ve os emplomados para sujetar as coroas e as garras da coroa en cada elemento. Ollo, en as pelallas tivemos a sorte de ter que restaurar as verxas. Se quitaron as verxas e os brazos para poderlos meter na fábrica se limpiaron, se sanearon, se meteron, que penetraban na fábrica, se meteron en plomo, en chumbo moi diluído, se meteu como unha inversión e se saca para que no momento quente todavía da limpeza e do pavonado, despois do pavonado da forxa, poderan tamén quedar con esa, digamos, epidermis de chumbo. Mais despois o chumbo que metes por o burato na holgura que ten a peza e co resto da pedra. Bueno,
E na cabeza o que decía poñer esta protección para que as pedras do segundo corpo se depositasen, se depositaban e tiñan algunha filtración por profundidade ou condensación, bueno, que tiveran, pero que non dañara directamente a madeira. Bueno, isto é o que quedou deste elemento. Este é o levantamento que se fixo, minucioso, onde se determinan que pezas se teñen que conservar, despois de analizar unha por unha, o que lle faltaba e o que se faltaba. Se deciden cales se manteñen, se restauran, se saneadas e se pavonan, e se colocan ao pavamento, e que despois de en quente, despois de se poñen en quente a forxa, estes elementos decorativos de forxa, e cando está en quente se fai un vaciado, unha inmersión en aceites, digamos, de tipo mineral, que lle dan entonces en quente, entran máis porosamente, e é a forma tradicional de acabado que tiña sempre a forxa. Por lo tanto, a bola de chumbo pois restaura e se limpia, en fin, a veleta se fai de acero inoxidable porque non era recuperable nada, e se volve a montar, e aquí tedes o que se vai por toda a fábrica do pináculo. Todo isto hasta dentro. Restauración da veleta. Bueno, aquí está un pouco o que acabo de contar, está realmente descrito aquí. Hai un proceso de pavonado e de limpieza e saneado da peza en taller, que tamén se recollese na memoria moi minuciosamente, e, de alguna maneira, tamén queda aquí expresado e reconocido como a mellor unha experiencia nova, algo que mellora as anteriores actuaciones neste sentido, quedan definidas, e este é o punto crítico, cando entras na ojiva, e que se decidiu poñer unha especie de casquillo de latón e con enchumbado por esta zona de aquí para forzar moito máis que a penetración de agua aquí, como se pudo comprobar que houbo, evitar o máximo posible. Aquí queda en color, se distingue o que foi restaurado ou non e o que se mantén como original, e este é o efecto, digamos, do conxunto de cupulín, touro, carrete ou basamento, pináculo nas tres fases, máis a veleta. O mesmo ocurre cos temas de restauración das bellotas e dos pináculos do balconado. Como vedes, tamén hai partes que se sitúan na planimetría que ten, se despeza co mesmo criterio que falábamos de como insertar nos gallos da primeira e segundo corpo do pináculo, se detallan, se meten os mesmos criterios, e aí tedes un pouco todo o tema, e tamén se hai unha minuciosa decisión e recaracterización do problema de rotura desa lesión, e tamén se soluciona con elementos de ensamblaxes de madeira para que a pedra sexa xunguida con outra peza nova, pero non con pegamento, para que me entendades, senón con criterios de boa carpintería ou, supoñemos, de boa cantería, non? Estos ya son detalles que van conformando o que está falado hasta ahora, pero claro, expresan que debe de estar reflexado como foi a feitura da reposición ou de restauración. E tamén que quede reflexada eso, non? Para que teña despois unha boa recurrencia, podas recurrir a Isabelo, e ben tamén poñelo aquí, ou ben publicalo, se algún día se decide publicar. Pero que quede esa documentación. A vida conta, estábamos traballando con un arquivo que é toda a fábrica de Mosteiro de San Martiño Pineiro, con uns datos construídos, uns documentos construídos, que menos ante esa enorme excelencia non deixar tamén ben documentados gráfica e literariamente, por decirlo así. Ben, isto é clave en isto. A peza esta que vai de basamento sobre o gran touro, teñen a peza enteira, é a que recibe todo o esforzo, teñen unhos espigos de fibra de vidrio, de barra de fibra de vidrio, que se xungan, e despois, como estaba así, tamén se deixou aquí,
é un morteiro que se pon, digamos, para poder encaixar, porque as pezas non teñen a horizontalidade e o plomo que lle correspondería, feitas ora por máquina e por medio dun CD que está programado e tú te sale a peza perfecta, non. E todos ten as súas, digamos. E despois as deformacións que tuvo a cúpula e que tuvo certos elementos entre sí, pois tamén é difícil poñelos dunha pegada, non? Entonces, que é? Pois tedes que ir, digamos, nivelándolo, axustándolo. En construcción se chama galgar, engalgar un pouco hasta que teña a apariencia máis loable posible, non? Bueno, pois tamén está aquí. Aquí tienen as garras, aquí tienen os espigos e como continúa o vástago para recoger, para seguir na segunda fase. Aquí está o plomo, se protexen estes buratos para poder despois facer o morteiro fluido, se dibuxa, digamos, de forma definida, e vean ustedes, o dibuxo a veces nos dá a cercanía, estar ali case acariciando a peza, as pezas, en este caso o cupulín, non se vía, pero unha vez que se fixo o dibuxo, miren ustedes que deformada teñen os elementos, digamos, maestros dese cupulín hacia o exterior, esos casonados exteriores, unha deformada tremenda. E iso vai explicar por que no exterior había moitas garras de sucesión, de forxa, pero cando limpiamos as xuntas, apareceron garras entre unha peza e outra peza, para decirlo así, entre as dovelas que conformaban o cupulín. Por lo tanto, que significa eso? Pois que se puramente ou ben houbo reparacións inmediatamente porque descimbrouse a cúpula e xa tuvo que aplicarse, ou ben con movimento da propia fábrica tivo unha serie de deformacións que, por suposto, que abrirían gretas xuntas que tuveron que intervirse. Por eso estaban os pates na geometría da cúpula, de pates para poder subir. Quizáis para arranxar a veleta, por suposto que sí, pero tamén supoño que para chegar a rexuntar, limpeza, saneamento, tapar, etc. Non? Bueno, pois un pouco máis de todo o proceso e da feitura deste asunto. Aquí un dibuixo máis perfeccionado, hai hasta 16 chamadas que son necesarias para expresar o conxunto de ideas que fan un todo, unha unidade no todo. Unha idea que está, a su vez, de todas estes 16 puntos sutiles de conformar esa idea e esa construcción de esa idea. Este es el vástago como se matiza. Perfecto. Más de lo mismo también. Aquí ya está el proceso de montaje. Se pone el primer cuerpo, se pone el segundo, se dibuja también. Cómo se hizo la unión entre el primero y segundo cuerpo. Tamén quedou así unhas ranuras que se mete o morteiro de xuntas e despois aquí un morteiro lime por MT para poder, digamos, darlle unhas características necesarias por as solicitudes que tiene. A varilla de fibra de vidrio de Polimé que sirve para poder subir unha peza ca outra, bueno, todo. E o morteiro tamén que se utilizou. Aquí xa se vai conformando e armando, se vai seguindo dibuixando isto con matizacións. E despois entras en unha segunda parte que tamén, claro, había que deteriorar todas aquelas lesiones heredadas ou ben provocadas por todo o derrumbe. Pois tamén se fai a cartografía, se meten as pezas e se explican tamén que a súa geometría para xuntarse, ensamblarse co resto. E aquí están os exemplos levados a bon término e fotografiados. O levantamento do encintado, sacando os formigóns nada máis, os que tiñan morteiros, digamos, tradicionais e estaban en bo estado non se quitaron, é parte desa memoria propia da fábrica. A fábrica se fai con sillares, morteiros e, en este caso, con ferraxes, pero son parte. Pero, se estaban tratados con formigón, con cemento, pois se lle dá un... Ben, e
comprobado que a auga entrou tanto por aí e que lavou o interior, os morteiros do interior, fíxose unha cosa importante, limpiouse as xuntas hasta onde podemos chegar, hasta que nos atopamos as grapas interiores de forxa. E aí nos paramos a limpieza. E despois, para poder, digamos, de novo, meter o morteiro interior de reparación e para xunguir peza con peza, que son as pezas extraordinarias, que teñen outro discurso que había que facer histórico, non? Entón se poñen, como xa se plantexou na Catedral de Tui e en algún outro edificio restaurado pola Consellería de Cultura, se pon unhas liñas de espuma aí, se colocan unhas canaladuras, como veréis aquí, a estas canaladuras, e mete por aí o morteiro fluido e vaise metendo por todos os intersticios que ten ese interior. Funde esos intersticios e separan dentro do espesor, antes do espesor desta esponxa, deste plástico. E para que? Para que despois quede a xunta aberta sin este elemento de montaxe e ver como quedou ese morteiro cando chega hasta un pouco, 2 centímetros antes da xunta. Ver se chegou ben, se fragou ben e, despois, de forma completa e xenérica, poder tamén, en todas esas xuntas medio abertas, por lo menos na superficie epidérmica, poder dar unha entonación a ese encintado. E aquí tenedes máis detalles para canal. Nós sempre o facemos desde arriba a baixo, para que o pouca gravedade vaya meténdose por os interiores que quedan baleiros e cubrindo os ocos, non? Hai outras técnicas, eu penso que son un pouco equivocadas, de empezar o inyectado por abaixo, que debe ser por arriba, por ese feito, porque a degradación por auga vai acumulándose por gravedade e vai limpiando, vai facendo os seus camiños. Bueno, pois que agora o morteiro de fluido, pois que faga tamén esos itinerarios. Bueno, aquí ven eso exposto, o feito de intervir, e este é a zona das zonas de se realizou a desalación, porque había unha desalación, curiosamente hacia o norte, non hacia o sur, porque a auga que entra aquí en este patio interior, por as cuestións que foran, tiñan unha serie de canales feitos sobre unha masa de hormigón e esos canales llevaban auga a este lado. Curiosamente, quizáis, para non levala á zona suroeste e ser auga que sale do interior, que se recolle e se bota fora, mas a que lle ven do vento, no temporal. Entón, llevan por outro lado, curiosamente, donde menos a temperatura favorece e onde favorece máis a creación de microorganismos, e así estaba visto directamente na análisis perceptivo e despois de outros análisis que axudan aos ollos, e se perdeu a maioría dos relieves, por lo tanto, a intervención restauradora iba hasta aí, non? Despois, aquí un proceso moi tradicional, que as conservadoras restauradoras que están aquí o coñecen de sobra, que podemos falar despois, pero que tamén se fixo, e se fixo un estudo de como as augas, as sales insertas nos poros interiores xuntos das pezas terminan caracterizándose en sales, aumentan de volumen e provocan todos escamas e desaplacados, e que ali se pudo comprobar que realmente isto era así, ou fora así. Bueno, este é o proceso habitual en estas cuestións, que en detalle de placamento e tratamento de microestucado, resultado da intervención, se ve aí, bueno, os tratamentos especiales para susetar a intervención para que as pezas e os escamas non se perdan e poder despois proceder os procesos de limpeza e desalación e despois posteriormente de fixación. Outros esquemas para localizar onde está a pátina e onde hai suciedade e onde está a pátina. Pois tamén fixemos un pequeno, digamos, esquema para poder saber onde había que pararse, non? E despois o proceso onde teníamos que entonces que purrar para que se pudera recuperar toda esa epidermis. Bueno, esa reflexión
foi obrigada en Tui, foi obrigada en San Felipe Neri, e vai acumulándose como en San Felipe Neri, pois con Rosa Benavides e Marta, que están aquí, pois saben como traballamos este asunto, e o lata que nos deu, etcétera, etcétera. Ben, se a Carla Sales, por medio destes temas de proceso de desalado, aplicación de papetas de celulosa, que quedei tamén documentado. Aquí ya as fábricas xa restauradas apenas. Estos pequenos luces son ao sol cando pasa polos buratos do andamio, non son cousas. Como se fan os insertos con morteiros de reparación, cando é unha dimensión aceptable, abarcable, e non é necesidade estructuralmente para a cohesión da fábrica, se toma, e xa se meteu tamén nas pelallas, un mosteiros de reparación quentonas e tal, porque cando se fai un encaixonado, perdes máis materia dos elementos da fábrica, porque tens que buscar geometrías, digamos, e iso é un tema que a mí me pon un pouco nervioso, porque iso hai que conservarlo, é unha herencia que hai que administrar e transmitir. Para mantenerla e conservala, se é necesario facelo, non hai máis remedio, vale, se fai, pero se non é necesario... E ademais a lectura de unha parte dunha fábrica reposta con morteiros de reparación e a fábrica do material original, está claro que define moi ben o que é original do que non é original, o que é novo. Bueno, este é un mapa onde están todas as intervenciones de reintegración volumétrica con morteiro, fixen aí, un mapa precioso. E aquí, pois, exemplos varios, non? Bueno, e aquí seguimos con montaxe e as reparaciones dese tipo. Ben, como poden ver, a percepción directa non sempre permite abarcar a totalidade das fábricas dun monumento. A memoria e a historia material non sempre dan acceso á realidade científica e tecnolóxica que lle deu orixe. Unha realidade que tiña os seus modos de facer, a súa feitura singular, que fixo posible a materialización arquitectónica ou cultural dese monumento, documento construído todo el, e que queda arquivada na fábrica como arquivo construído que é. Para min, isto é un tema que, a verdad que eu tardei moito en chegar a este asunto, pero con esforzo e con observación e ida para atrás e ida para diante, realmente son un auténtico militante desta observación, non? Por lo tanto, eso que se chamaba restauro crítico, desde fai xa moito tempo, en Tui xa o dixen, por lo menos na memoria, que agora había que pensar xa desde a cultura, a demanda e os coñecementos que temos científicos do que foi, do que pode caracterizarse, que tiña que ser unha conservación crítica. O sea, solamente conservar un gallo, cambiarlo enteiro porque se necesita estructuralmente, pero en principio todo hai que conservarlo. E este, pois, parte do cupulín, aquí me deformada deste arco, digamos, desta lista fajona, que como se deformou, non? Que os grietas que ten. E estes son os pates para pensar na conservación preventiva e chegada. Este é o listón de madeira que baixa ao salir do cupulín, da sección do cupulín, chega a trave, e aquí, restauración do campanario San Martín Pinario, hai todo este exceso, e con sutileza, por si se abrira algún gallo, e se desviase por rotura da coroa, se lle puso un collar de cable de acero inox que, vista aí un pouco co tele, se descubre, porque iso evita certas formas de calzar, non é a expresión, de suxetar suplementariamente, que a veces teñen demasiados elementos que conforman e perturba, mellor dito, a lectura pura da peza, non? E, por lo tanto, isto pode ser suficiente. Claro está que o diámetro desta peza é un diámetro pequeno. Outra cosa é cando un diámetro é maior, que a mellor é obrigado a facelo, non? E a modo de conclusión, e rematamos, o proxecto, a dirección de obra e a memoria final da intervención
no Compañía San Martín Pinario tentaron achegarse a esas realidades científicas e tecnolóxicas dunha época, propias da biografía singular do ben, que, aínda que subyacentes no monumento, inicialmente non podíamos abarcalas soamente coa observación directa. En consecuencia, a intervención de restauración crítica, de conservación crítica levada a cabo tamén se incorpora a súa biografía, a propia. Xa non hai máis remedio. Pero se intenta con esa relación da tensión histórica interna de todo o monumento. En definitiva, visto con perspectiva, podemos dicir que afrontamos ese traballo baixo a teoría de Francis Bacon en canto á importancia de estudar os oficios a fin de que o científico poida aprender deles. E eu engadiría que tamén hai que aprender dos artesán que a fixeron. Este é o exemplo que ilustra perfectamente. Ben, pero isto non é un tema que no século XVI-XVII, que é cando dá a ciencia e a tecnoloxía un gran paso, un gran salto cualitativo, xa no século XIX despois de todo ese proceso, Viollet para diseñar uns canalones para un monumento no borde, como se dice aquí, pois mete o ferro. O sea, que non é unha tradición que aparece. En certos libros, os moitos que escribió e tratados que escribió Viollet, hai exemplos de xunguir forxa, e máis tarde fundición, ferro de fundición, o sillar, coa fábrica. Por lo tanto, non é unha novedade, como escoitei en algunha cousa destas, de que Viollet dé un paso. Viollet colleu unha tradición e esa tradición, como vemos, tamén a temos aquí en Galicia. E isto xa é unha outra cousa máis, un pouco máis creativa del propio Viollet. Pero, bueno, que eso está, los entretiens, en la enciclopedia medieval del Viollet, hai muchos ejemplos de esos. En el Renacimiento, un tensor collendo a bóveda de un extremo ao extremo estaban asegurando a singularidade de un problema con unha solución adecuada e perfecta desde o punto de vista mecánico adecuada. Ben, toda esa tradición está sempre. E eu mando unha idea aos historiadores, sobre todo os que estamos traballando no plan director e nos informes. De onde tivo ou non unha ferrería o San Martín Pinario? Como eran as relacións con Carboeiro, onde ao lado, seguramente relacionado con Mosteiro, había minas de ferro? A relación entre San Martiño canónicamente ou monacalmente están moi claras. Bueno, é un punto, esperamos que no plan director podamos un pouco confirmar se había unha ferrería no convento. Pareceme que algo tiña que ver, porque casi hai agora, etc. Bueno, pero isto non queda. Tocounos en esta etapa da autonomía, desde a autonomía para cá, en un evento extraordinario que cambiou a técnica de montaxe das fachadas de placa de pedra e, ao mesmo tempo, revolucionou e reorientou, mellor dito, a fabricación de placas de pedra. E isto foi en esta actuación, no ano 92. A mí tocou estar aí de asistente do proxecto e de Siza, e tivemos a ocasión, collendo un exemplo os palacios de justicia que están ali na Plaza de Castilla en Madrid, que se colocou unha subestrutura para colocar despois unhas placas de pedra. As placas de pedra, hasta ese momento, se utilizaban con gancho ou con pegadas de cemento cola, con lo cual traían uns conflitos tremendos. En salto tecnológico, científico-tecnológico aplicado á construcción en Cegá, trouxo contigo un salto cualitativo, que eu saiba foi a primeira, que eu saiba, pero a mellor equivocome. Ben, pero toda esta tecnoloxía que vou aplicar aquí, gracias aos dibuixos e un traballo de investigación e intervención dos compañeiros, que espero verlos agora, que están por aí, foi de tal maneira. Isto é como unha especie de unha endoscopia, non é tanto de como é a fachada, que é unha guía en forma de L que vai de arriba a baixo, e en esa guía en forma de L, se vedes aquí,
hai un ferraxe complementario que se sale vertical, torsiónase, é horizontal e ten un vástago para arriba e un vástago para baixo. O vástago de abaixo colle a cabeza da pedra pola parte de arriba e impide que voltee, e pola parte de abaixo recolle a peza. Non? E así, con esta tan sutil solución, non máis sutil que os ferraxes do pináculo, desde o meu punto de vista, non máis sutil, máis actual, pero non máis sutil, pois funcionan en toda a fábrica. E ben, moitas gracias e hasta outra.